Co corte da cinta inaugural, arrancaba oficialmente este venres en Muimenta a Moexmu. Facía sonores o deputado provincial de turismo xunto o alcalde de Cospeito e ante un nutrido número de persoas que, refuxadas no paraugas, non quixeron perderse a apertura desta cita agrogandeira única na provincia e un referente no sector en Galicia. É un gran escaparate, como dicía, do medio rural, e con todo isto agora dependemos de que a xente acuda a este recinto feral para, como dixen antes, ter un ano máis de éxitos en esta 34 edición. Hoxe vimos que a intención de renovar o noso compromiso ano a ano e tamén de comprobar, evidentemente, que a nosa aportación e, sobre todo, a nosa implicación ten a súa repercusión na comarca, no concello, como non en Muimenta. Tralo acto inaugural, a comitiva percorreu as naves onde os gandeiros e gandeiras dan os últimos retoques ás súas frisonas. Todo coidado e pouco aquí para que estes días saian perfectas a pasarela. Pois o que facemos sería como cando vamos a unha peluquería, poñer un pelo bonito, arreglado, un pouco de lacas, nada, normal, como se foras tía ou unha boda ou algo así. Son as top models do campo. Levan meses preparándoas para ser as mellores. Que é moi importante que a vaca sea boa, porque é o principal, pero si tamén ao mesmo tempo é realidade que un manexador pois, si que influiu a veces un pouco nunha posición, cando estamos falando de unhas posicións parexas. E é que a Moexmu será desde hoxe e ata o domingo o mellor escaparate do sector. Xa o dixo nas súas verbas o pregoeiro deste ano, o xornalista da cadena SER e con raíces en Muimenta, Juan Carlos Rodríguez. Mañá sábado, ás 10 da mañá, arranca o acto estrela da feira, o concurso Frisón. Unhas 30 gandeirías galegas participarán ao longo do día neste certame único na provincia que contará con xuíces de prestixio nacional e internacional. A media mañá terá lugar a poxa de gando selecto con exemplares de toda Galicia, Asturias, León, Salamanca ou Madrid. Ademais, ao longo do día poderase visitar a exposición do Centro de Artesanía e Deseño da Deputación e presenciar a demostración dun dos seus artesáns. Cada vez os animales son mellores, hai mellores vacas e notase un montón a mellora xenética que se fai en Galicia. É un dos concursos máis grandes de Galicia, no que paen moitos animales de diferentes provincias, non só de Lugo. Iso o sábado, porque o domingo, último día de feira, celebrarase o concurso de jóvenes manejadores dividido en 4 seccións e unha hora despois o de adultos. A unha da tarde farase a entrega de premios dos concursos e trasela terá lugar a clausura oficial. Pola tarde o recinto feiral pechará as súas portas coa demostración doutro artesán do Centrat e unha xornada técnica sobre fertilización orgánica. Pero a cita é tamén un espazo destacado para ver o último en maquinaria agrícola, automoción e artesanía. As transaccións que se fan na feira non as temos calculadas desde o punto de vista económico, pero son moitas. Unha fin de semana por diante que, se o tempo o permite, prevé recibir no municipio chairego a miles de persoas.